Pois hoxe un clásico da banda deseñada, algo así como xeración tras xeración, continúa aí e sigue con moitas aventuras, non, María? ¿Ti eres de Asterix ou non eres de Asterix? Eu non é que sea xa fan fan, pero sí que si teño, non si teño que lelo, si cae nas miñas mans, Comentábamos lelo. antes, eu, por exemplo, non son de coleccionar Asterix, pero sí é certo que cada vez que ven un novo, Hai que teño que ler, hai que lelo, miralo, sí, hai que teño que miralo, lelo. non? Pois neste caso, o novo, que saiu ao mesmo tempo, tanto en castelán como en galego, titúlase A filla de Vercingetórix. Vercingetórix. Sempre buscan uns nomes aí. E, bueno, a filla, que esta, chámase Adrenalina. Eu creo que os nomes, algúns están buscados así xa adrede, porque Adrenalina é unha rapaza que non para quieta. E este Vercingetórix era un xefe galo que se rendiu aos romanos pois para salvar o seu pobo. Pero primeiro fixo esconder a súa filla e doulle para que conservase o seu torque como mostra desa resistencia, non que ela seguise sendo libre, que Que non non se se dease a someta a ninguén. ninguén. Entón ten unha idade e os romanos precisamente o que queren facer que é o de sempre, queren capturala, porque digamos que para eles é un pouco ofensa, non? É dicir, ela conseguiu escapar. Sometemos o povo, en cambio as rapazas Efectivamente. escapa. E Que pasa entón o aquí? mellor xeito de resguardala, pois consideran que é levala a donde? A aldea Aldea gala Gala, de claro. Asterix e Onde están Obelix. Asterix e E a Obelix, partir de aí, pois eles en comeza. teoría van a proteger, se non se protexe ela sola, porque os tempos van cambiando A aínda que partir de. estemos. Sí, mira, xa que o dis, respecto dos tempos van cambiando, sabes que en outros protagonistas que aparecen, pois aparecen fillos de varios protagonistas, pois o que era o ferreiro ou o peixeiro, pois aparecen xa os fillos tamén. Así que a Claro, cousa porque vai vai de avanzando, os xeración tempos en xeración, van o que dicen, cambiando. os tempos van cambiando, os contos de Asterix van pasando de man en man, de fillos a pais, Non, máis ben de pais incluso, a digo, fillos. eso de pais a fillos, bueno, algún Bueno, fillo algún igual tamén lle pasa yo tamén, paso a claro. pai, e incluso de avós a netos, porque Sí, é un o clásico, a principal, que é un ver. clásico, pero que sempre está Aínda que agora de non o actualidade. sigan facendo os textos nin os debuxos Os seus os orixinais, orixinais, sí é pero certo que conservaron moi sí, ben ademais estivemos mirando antes de Sí, falar del, as e podemos ilustracións, a decir que verdade as que ilustracións son. siguen sendo as mesmas, e sin problema, cae nas túas mans e non dis que Sí, cambiou de de autor nin autores. de dibuixante. Así que xa saben, outra aventura de Asterix. Neste caso, ca filla de Vercingetórix. Ui, mira. Vercingetórix. Como, María? Vercingetórix. Vercingetórix, é un pouco difícil. A min sempre me costou os nomes de Asterix, pero non o perdan. Pasaremos un anaquiño moi moi divertido, como sempre.